A Asociación pola Defensa da Ría pide que se retire o proxecto de ampliación da DAR e que se inicie unha nova tramitación pola vía ordinaria da avaliación ambiental. Ademais, o colectivo pontevedrés exixe tamén que se modifique a proposta de autorización de vertido para a estación depuradora e para o emisario submarino. Antón Mas asegura que hai alternativas para os dous proxectos menos lesivas para o medio ambiente. Creemos que se fai unha obra deste tamaño e destas dimensións e tamén deste custe, pois se debería ter a seguridade de que non vai haber esa contaminación, non? Que non se garantiza, como digo. Os representantes da PDR aseguran que a instalación da nova DAR está afectada polo PESOM, polo Plan de Ordenamento do Litoral e polas directrices de ordenamento do territorio. Ademais, creen que a súa ampliación podería facerse cunhas tecnoloxías máis compactas e incluso defenden que se debería ter deseñado unha DAR cuberta. En canto ao emisario, o colectivo ecoloxista cree que un proxecto innecesario e o cal suporá un beneficio para a ENCE. O que hai, desde logo, detrás desto é un beneficio para Ence que, xa que as súas augas, ao separarse, poden pasar a ser consideradas como augas industriales. Entón, ter un mellor trato, porque, polo que estamos comprobando, polas analíticas de vertido, Ence está incumplindo a Directiva Comunitaria para Aguas Residuales Urbanas, a 91.271. Si pensamos que nun plazo breve Ence vai a deixar de verter eses en torno a 40.000 metros cúbicos diarios, ou que, no caso de que seguira de acordo cos seus propios plans, van a reducir nun 90% os vertidos, serían 4.000 metros cúbicos diarios, realmente non é necesaria un maior soporte para ese caudal. Entón, isto nos ven a confirmar que en realidade o que se pretende, máis que reducir a carga contaminante que está chegando á ría, é dispersala. Ante esta situación e tras presentar as súas alegacións aos dos proxectos da Xunta, os representantes da PDR aseguraron esta mañá que apoiarán as movilizacións convocadas polos veciños dos Praceres.